Boas noites, señores, señoras, benvidos unha vez máis aos servizos informativos de Estrada Televisión neste venres, pechando xa unha semana movida no social, movida no económico e incluso movida tamén en canto a sucesos. Xa viron as imaxes exclusivas de Estrada Televisión sobre ese incendio na Rúa Marín, pero hoxe temos que chegarnos con unha boa nova, e é que a Brigada de Cans de Rescate de Protección Civil atopaba esta mesma noite a unha persona que desaparecía en Liripio. Para a Brigada de Cans, a nosa felicitación, por suposto, tamén os parabéns para a persona desaparecida e, por suposto, para a súa familia que estaba moi, pero moi preocupada. Agora lles contaremos todos os detalles, un día tamén marcado de novo polo enfrentamento político, será habitual a medida que vayan tamén aumentando os graos electorais e, por suposto, tamén a nivel económico. Entre outras cousas, hoxe a Asamblea de ACOE, pero ademais tamén co que xa onte lles anticipábamos a xuntanza do Moble que, de alguma maneira, deixou sobre a mesa a posibilidade da exportación ou dese convenio cunha empresa holandesa. Repito, todo a partir de agora mesmo, pero antes, os nosos titulares. Hoxe chegou unha comunicación da Xunta de Galicia, da Consellería da Presidencia, na que nos solicitan terreo para edificar o edificio do xulgado. O sea, que a oposición que estaba tan preocupada por este tema, que se despreocupe, que xa chegou notificación da Consellería para que cedamos os terreos. Euros, faltan outros 29 millóns de euros para executar esa obra, e non é a primeira vez que esta obra ten consignación presupostaria nos presupostos do Estado e unha vez pasadas as eleccións se elimina ese presuposto e se destina a outras obras. Por lo tanto, creemos que son noticias. Un poco, desde logo, se hubiera recurrido. Que teñen a palabra son os clientes, neste caso, señores del BNG. Pero moito máis que produción, moito máis que calidade. Hai moito máis que boas oportunidades para a mocidade que elixe traballar no novo rural. Hai unha nova sabedoría. E ti, se sempre volves ao rural, por que non ficas a traballar nel? A Marea Branca de Galiza esténdese, unha marea de respeto pola natureza, pola tradición, polas cousas ben feitas, na que o esforzo colectivo, a tecnoloxía e a mellor materia prima se unen para acadar a excelencia. Por iso os nosos queixos, Tetilla, San Simón da Costa, Arzúa Ulloa, Cebreiro e o noso leite son apreciados en todo o mundo. Lácteos galegos de calidade. A Marea Branca de Galiza. A boa nova do día chega da man dos cans de rescate. Concretamente, a Brigada de Cans de Rescate de Protección Civil participaba nunha búsqueda esta mesma noite, esta noite pasada, en Liripio. Unha persona perdíase, faltaba da súa casa e ata ali chegaban as forzas da orden, lóxicamente, e tamén a Protección Civil co seu grupo de cans de rescate. Finalmente, aparecía sana e salva. Onte a noite recibimos unha chamada do 112 pedíndonos axuda para buscar unha persoa en Liripio, unha persoa maior de 87 anos, unha señora que se perdera sobre as 4:30, 5 da tarde. Veu un señor por última vez e entonces decidimos ir para ali, ainda que de noite é raro facer búsquedas cos cans, pero bueno, sendo aquí ao lado e conocendo o terreno, ao ser aquí na estrada, pois decidimos acercarnos hasta ali. Acercámonos un membro do Servicio Municipal de Protección Civil e 4 guías con 4 cans, e ao chegar alá se atopaban alá 3 patrullas da Garda Civil, 2 de la Arrastrada e unha de Silleda,
e tamén unha patrulla de Policía Local da Estrada. Entonces falamos co veciño que veu por última vez e pedimoslle así un pouco a descripción de como iba vestida, de se levaba, por exemplo, sombreiro, se a medicación que tomaba, se tiña algún tipo de enfermedad. Entonces un dos datos que máis nos chamou a atención foi que levaba un sacho. Preguntámoslle ao veciño se tiña por ali fincas, que nos indicara onde estaban, porque como era de noite nós non sabíamos moi ben por onde era. Acercámonos, vimos que tiña ali unha finca, empezamos a batir cun can e decidimos que pola cercanía de outra finca que tiña ali ao lado decidimos montar outro grupo de búsqueda diferente con outro can máis, entonces repartirnos. De camiño á segunda finca íbamos co can ceibo por si estaba a señora ao lado da carretera. A 200 metros onde apareceu a señora, o can fixo así un gesto como de meterse hacia o monte, fomos detrás del e había un barranco, entonces o can dou media volta, seguimos detrás del e volvemos a meter hacia o monte así con decisión. Entonces, por suerte chamamos o nombre da señora e xa nos contestou, xusto cando o can iba a empezar a ladrarlle, xa nos contestou e xa lle alumbramos hacia ali e ali estaba a señora, estaba incorporada, non daba salido ali por culpa duns alambres de picos. Entonces, pois, axudámosla a salir dali, comprobamos que estaba ben en bo estado, de feito quedou na casa, non fixo falta atención médica nin nada. Moi importante a colaboración do veciño este, que se non fose por el, pois non sabíamos dirigirnos aos sitios da búsqueda. Saben, unha máis que boa nova. Continuamos, pero xa cambiando de tercio, neste caso achegándonos ata, de novo, enfrontamentos. Neste caso, con temas en riba da mesa, variados e distantes. Por un lado, o alcalde estradense José Antonio Dono, que hoxe mesmo adiantaba que xa recibeu da Xunta de Galicia a petición de cesión de terrenos para a ubicación do que será o xulgado na Estrada. Por certo, ademais, un xulgado que contará con un edificio que lle pedía o conselleiro apropiado. Hoxe chegou unha comunicación da Xunta de Galicia, da Consellería da Presidencia, na que nos solicitan terreo para edificar o edificio dos xulgados. O sea, que a oposición que estaba tan preocupada por ese tema, que se despreocupe, que xa chegou notificación da Consellería para que cedamos os terreos. Entón, está xa na man dos técnicos e o próximo pleno, que a mellor é un pleno extraordinario porque hai que aprobar algunhas cousas con fecha límite, como pode ser o obradoiro de emprego, neste mes, e ao mellor se fai un pleno extraordinario antes do ordinario, e entón, se temos todo preparado, pois xa levaríamos a ese pleno a cesión do terreo para que se tranquilice a oposición e non este tan preocupada por ese tema. Temos xa o estudio dos arquitectos onde nos marcan as superficies necesarias para cada equipamento, as dúas parcelas e unha distribución de como quedaría aproximadamente ese solar, que serían dúas edificacións enfrentadas con a plaza no centro, con un aparcamento e demais. Finalmente, o alcalde tamén volvía a poñer en riba da mesa o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Neste caso, reiteraba unha vez máis, fainos sempre por activa e por pasiva, que é mellor ter un mal plan que non ter plan, que esta situación a que estamos vivindo é a peor de todas. Escoítenos. Entende xa todo o mundo que a peor situación de todas é a que actual. A ausencia de política urbanística neste concello nos últimos 20 anos e a ausencia de planificación, e isto nos levou a donde estamos ahora mismo, que esta situación non lle sirve a nadie, nin aos propietarios dos terreos, nin aos veciños que queren facer vivendas, nin aos promotores de construción, nin aos empresarios, nin ao comercio, nin a nadie. É dicir, esta situación non beneficia a nadie, e o fundamental ten que ser salir dela. Entón, eu non é que teña nada en contra de nadie, pero por eso digo que facer festivales no teatro principal non é o camiño. Do alcalde o principal grupo da oposición, concretamente o Partido Popular, que hoxe tamén poñía en riba da mesa, será porque estamos prácticamente a fin de semana, moitas cousas. Está ben que salga na prensa, pero lle pedimos por favor que non engane os veciños, porque ademais entendemos nunha segunda parte que está habendo un excesivo abuso de poder por parte do BNG do Partido Socialista.
Un abuso de poder e unha certa arrogancia, porque esta semana tamén nos trasladan que hubo unha serie de veciños que querían certa información do plan xeral e incluso de algúns proxectos que estaban en marcha ou de algúns proxectos ou algúnas licencias que se habían adjudicado, e por decisión particular do goberno os técnicos municipais, que son os técnicos de urbanismo, o arquitecto, o mesoparellador, que tiñan un servicio de atención ao público para poder atender as súas demandas ou as súas preguntas en materia de urbanismo, desde esta semana teñen terminantemente prohibido atender ao público. Entendemos que isto é unha maniobra máis do goberno para intentar unha maneira oscurantista para poder seguir traballando dunha forma totalmente totalitaria no tema do plan xeral. Evidentemente, para nós é un tema excesivamente preocupante, porque si ben é certo que hai os técnicos municipais que poden asesorar ou que poden, evidentemente, colaborar cos veciños a hora de dar certa información ou simplemente de facer certas consultas, desde esta semana os técnicos municipales teñen terminantemente prohibido atender a ningún veciño, e incluso nós como oposición e como concelleiros do Concello da Estrada se nos está dificultando a tarea de revisar expedientes ou de ver certa documentación que eles poden entender que pode ser certamente peligrosa, non? Por lo tanto, queremos trasladar á cidadanía e queremos facer constar que unha vez máis o goberno que se creía da transparencia, o goberno que se creía evidentemente da igualdade entre todos os veciños, nos está dando un claro exemplo de arrogancia e un claro exemplo de abuso de poder. Están intentando coartar as libertades e coartar os dereitos de todos os veciños a hora de trasladar unha información. E concretamente, xa digo, me consta que un colectivo quixo, evidentemente, ter información sobre determinadas materias de urbanismo e automáticamente o goberno toma a decisión dun día para outro de anular as horas de visita dos técnicos municipais para non poder celebrarse esa reunión e que esos cidadáns non teñan dereito a esa información, o cual evidentemente nos preocupa seriamente e o queremos denunciar públicamente e solicitamos unha vez máis que se o goberno traslada nos medios de comunicación, di unha cousa e fai outra, cando di que quere negociación, que quere evidentemente trasladar ou tratar coa oposición determinados temas fundamentais, como o tema do plan xeral, desde logo, lle trasladamos do Partido Popular que estas formas son totalmente equivocadas, e desde logo con estas actitudes o Partido Popular desde este momento se mantén totalmente ao marxe de todo o proceso de aprobación do documento do plan xeral ou en calquer tipo de decisión que teña que ver co urbanismo. Non estamos convocados a unha sola comisión de urbanismo, non temos ningún tipo de información ou documentación do plan xeral, non sabemos cales van a ser as estrategias que se van a seguir no plan xeral e por encima agora condenan aos técnicos municipais a un ostracismo total, a unha oficina na que non poden recibir ningún tipo de visitas, ni sequera os medios de comunicación e moito menos os grupos de oposición. Por lo tanto, evidentemente, isto está tomando uns tintes bastante dramáticos e creo que é unha situación que, si pretendemos sacar un plan xeral e se pretendemos, evidentemente, ser sensibles ás necesidades do pobo e traballar na liña de poder tirar para diante con ese documento que é fundamental para os nosos intereses, creemos que ese xusto é o camiño que non hai que seguir. Por lo tanto, pedimos públicamente que o goberno tome unha decisión clara e contundente en materia de urbanismo, que cambie totalmente a súa política que está seguindo de arrogancia, evidentemente de totalidade que é máis de un réximen anterior que deste réximen actual, e pedimoslle, por favor, que sean demócratas, que permitan a colaboración, que permitan a información cidadá, que permita que toda a xente teña o seu dereito de poder acceder aos documentos que lle son de interese e que cambien as actitudes, porque desde logo nesta línea co Partido Popular non van a poder contar. E continuamos aínda en tema político, pero mezclado cos xulgados, porque esta mesma tarde o BNG adiantaba que non recurrirá á sentencia que libraba ou absolvía o ex-alcalde estradense Ramón Campos e o seu grupo de goberno, xa saben, por aquela denuncia que presentara o propio BNG por presunta prevaricación. Entendemos a diferencia da audiencia provincial que os cidadáns
a administración, tanto a nivel político dos órganos de goberno que dirixen como os funcionarios, ten que actuar cumprindo a legislación e a que non o fagan deben de exigirse responsabilidades ou acaso non estamos nun estado de dereito. O Bañega da Estrada pensa que con esta loita que desempeñou ao longo destes 13 anos impediu desfeitas urbanísticas na Estrada, e mesmo esta loita serviu para, de algún xeito, para apear do goberno do Partido Popular do goberno municipal. E sen ninguna dúbida, se o Berga non chega a poñerlle freo a esta situación na Estrada, a Estrada estaría nun estado muitísimo peor, o que demostra a utilidade da nosa organización política, malia que os méritos os leven outros. Os veciños da Estrada xa ditaron sentenza nas pasadas eleccións, e iso é o que nos vale. Esa é a sentenza que o BNG da Estrada lle vale. Porque o BNG non ten ningún interese de perseguir a ninguna persoa en particular, senón evitar que estas causaran un maior prexuízo, e iso conseguirse xa que todas elas hoxe en día xa están fora da política. Todo isto nun día onde se celebra unha asamblea, a de ACOE, onde xa probablemente saia un novo presidente. En todo caso, sairá a intención de convocar eleccións para un novo presidente. Non temos imaxes, a história é cando se está celebrando, pero en todo caso, o vindeiro luns tentaremos de ofrecerlle toda a información. Por outro lado, tamén hai que suliñar que no que onte lles adiantábamos, na xuntanza do Moble, finalmente decidíase deixar en riba da mesa, pospoñer o asunto e que sean os propios mobleiros os que estudien a posibilidade de exportar os seus mobles a Holanda. A situación non é fácil. Pero hai alguna dúda porque eso en principio, ten un costo que é o que se vai valorar o costo, non? É un costo que en principio é bastante elevado, non? Porque hai que pagar o alquiler do sitio, hai que poñer os mobles en depósito alá, o transporte e todo eso, e despois estos señores cobrarán a razón do que vendan, non? O tempo e os números da sorte. Segundo o Instituto Nacional de Meteoroloxía, tanto para a xornada de mañá sábado como para o domingo, as temperaturas mantéñense estables ou incluso con posibilidade de un lixeiro ascenso. Os ceos permanecerán pouco anubados ou despexados en xeral e o risco de precipitacións é prácticamente nulo. Unha situación que se manterá durante toda a fin de semana. A combinación gañadora da lotería primitiva foi formada polos números 5, 28, 34, 44, 47 e 48. Complementario o 16, reintegro o número 3. En capítulo deportivo, hoxe unha pincelada, e é que o líder da Primeira Nacional de Fútbol Sala, o Real e Seguros Estradense Fútbol Sala, estrena ese liderazgo precisamente este sábado no pabellón Coto Ferreiro, diante do Narón. Un partido que quere ser, de alguma maneira, o reencontro do equipo cos seus afeccionados, e a directiva estáse volcando para que se acheguen a maioría de afeccionados ao pabellón. Por suposto, tamén estarán ali as cámaras de Estrada Televisión. Sorte ao Reale, que será o partido estrela, lóxicamente, desta fin de semana, pero hai tamén competición tanto para o Club Deportivo Estradense como para os demais equipos, tanto en segunda como en terceira regional. Para todos os equipos da Estrada, moita sorte. Antes da despedida, lembramos titulares. Hoxe chegou unha comunicación da Xunta de Galicia, da Consellería da Presidencia, na que nos solicitan terreo para edificar o edificio do xulgado. O sea, que a oposición, que estaba tan preocupada por ese tema, que se despreocupe, que xa chegou notificación da Consellería para que cedamos os terreos. Euros, faltan outros 29 millóns de euros para executar esa obra, e non é a primeira vez que esta obra ten consignación presupostaria nos presupostos do Estado, e unha vez pasadas as eleccións se elimina ese presuposto e se destina a outras obras. Por lo tanto, creemos que son noticias. Desde logo, se houbera recurrido, que teñen a palabra son os clientes, neste caso, señores del BNG, pero
Punto final. Por hoxe, máis nada, simplemente lembrarlles que ao remate deste tempo de información terán vostedes un especial, neste caso Café con Gotas, xa que terán a posibilidade de vivir en directo o que é ou que foron os encontros de Correos Xenerais. Por lo tanto, non o perdan, máis que importante a tradición da Estrada despois nese especial Café con Gotas. Por a nosa parte, repito, máis nada, saludos e moi boas noites. Pechamos, eso sí, con unha reportaxe. Falamos de unha festa a do Lacón que se celebrará en Cuntis. Ali terán unha exposición paralela esta fin de semana, este domingo concretamente. Neste caso son as camelias, coas sempre magníficas imaxes das camelias. Vexámolos xa. Repito, saúdos e moi boas noites.